Dime, filla. Ti escoitaches os berros desta noite? Que berros? Os que proviñan do mar. Eu non. E ti tampouco. Miña avoa Adela nunca foi moi expresiva, pero sei que ela tamén escoitou ese berro de noite que dicía "deixádeme ir". Adoito ir á praia para pensar en cousas ás que non lles encontro resposta, pero esta vez foi diferente. Miña irmá Adela acouga toda a rabia. Afogaron o meu corpo, pero déronme ás para seguir voando ceibe na procura de xustiza e vinganza. Se algún día escoitas o meu nome no vento, lembra que fun inocente e ameite ata o final. Isaura, 1940. Tiña que atopar resposta, tanto da carta como da existencia do nome da miña avoa nela. E só podía atopalo nun lugar. Miña querida Isaura, nunca te esquezo. Filla, que fas aí remexendo nas miñas cousas? Avoa, quen é Isaura? Xa sabes que non me gusta que remexas nas miñas Pero, cousas. é a túa irmá. Trae isto, vaite fóra, prégocho, vaite. A terra, o que é da terra, ao mar, o que é do mar. Non a deixaron ir e o mar non esquece. Acababa de descubrir que a miña avoa tiña unha irmá da que nunca me falara, e se non o fixo foi por algo, algo que teño pensado descubrir. Miña avoa vivía nunha casiña a poucas cuadras donde vivimos agora. Sempre me contou historias daquela casa que hoxe só quedan ruínas. Era a mesma casa da foto que atopara entre as súas cousas. Estaba segura de que alí encontraría a verdade sobre Isaura da que a miña avoa non me quería dar resposta. Arteime a buscar algunha proba nesa vella casa, ata o punto de pensar que chegar ata alí non valera a pena. Pero nese mesmo momento, cando perdes un anaquiño de esperanza, aparece a chispa. Luns, 10 de maio de 1940. Novos acontecementos da cidade. A sombra da sospeita caeu sobre Isaura, unha muller coñecida polas súas ervas curativas e polo seu profundo coñecemento sobre a natureza. O réxime, movido por rumores, detívoa baixo acusación de bruxería. Hai feridas que non pecha o tempo, pero se as nomeas, se as miras, deixan de doer tanto. Xa sei quen es, Isaura, alzarei a voz por ti e por todas esas mulleres como a miña avoa que non puideron loitar e decidiron calar. Non fuches unha víctima, fuches unha guerreira.